día de novo. Agora continuamos esta sesión, pero con outros protagonistas que están en outros tempos, porque se centrará no século XX, especialmente. E para eso temos aquí a un historiador e un economista, a un profesor de economía política y cultural, y explicada. E é un profesor de historia contemporánea. En primeiro lugar vai intervir Lourenço Fernández Prieto, que é profesor catedrático de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago. Ele traballou case toda a súa vida sobre o século XX, especialmente sobre aspectos relacionados coa modernización técnica da agricultura galega. Agora está empeñado en outros campos como a memoria histórica e o franquismo, pero sin abandonar, espero, aquela primeira máis intensa dedicación. E, por tanto, ele vai fazer unha presentación, penso que 25-30 minutos, non temos máis, 20. Porque isto é unha intervención única con dúas voces, non dúas conferencias. Depois daremos a palabra a Edelmiro López Iglesias, que é profesor de Economía Aplicada da Facultade de Ciencias Económicas de Santiago. Ele ten traballado moito sobre economía rural, feito unha gran tese sobre tamén a situación da agricultura despois da época tradicional, despois do que estudou Abel Gurrier, sería o post-Gurrier, en certo modo. É dicir, como se adapta unha agricultura tradicional aos retos da economía capitalista desde os anos 60 para aquí. Ten tamén unha experiencia política de xestión aplicada en un cambio de rito destos principios no ámbito do goberno, non só do goberno de Galicia, sino tamén de asesores do goberno de fora de Galicia, de Asturias e de Portugal, de modo que él completará esto. E finalmente, si temos tempo, espero que sí, que se les apetece os que están presentes, vamos a deixar uns minutos de debate conxunto desta sesión pouco larga de relativo régimen até fin do século XX. Lourenço? Muy buen día. Muy buen día. No sé si me conseguí salud o demás, pero busqué a la última hora. En todo caso, muchas gracias por el convite. Y la verdad es que nos pedido que esto es una encomienda difícil, ¿no? Hay que reconocer, hay que asumirlo. Pedimos una comparación entre Galicia y Bretaña para el século XX, sobre la idea de los cambios contemporáneos, y a partir de ahí, en un conocimiento, bueno, sí, demorado, seguramente, no sé si me exacto sobre Galicia, que entre los dos partillamos, en un desconocimiento absoluto sobre Bretaña, intentamos abordar un asunto de forma sinxela, convencional, con datos básicos, demográficos, económicos, sociales, y con moitos erros seguramente que ustedes saberán perdonar. O esquema é moi simple, pero ten algunhas reflexións iniciais tamén, ¿no? O que procuramos é establecer un punto de partida, unha evolución comparada, un retrato actual e algunhas conclusións, que seguramente é máis interesante tamén despois para discutir, porque realmente a análise comparada permite vernos a nós de outra forma, permite vernos nun espello, permite entender itinerarios e divergencias e similitudes, e é un pouco que vamos a ver. Bretaña decía que era para nós descoñecida, incluso cambia de forma con tempo, como fomos vendo. Por la miña parte, son, seguindo o itinerario literario antes mencionado, cheguei unha vez a Roscoff, camiño de Cork, fun ali a coller o ferro, e pouco máis coñezo da Bretaña de Sala, e alguna vez que estuve en Málaga. Insisto, por lo tanto, no descoñecemento. Empezamos por as consideracións iniciais que teñen que ver coa cronoloxía de que século XX falamos. Non falamos do século XX de Hobsbawm, falamos dun século XX longo que empeza coa crise da guerra civil secular, moi importante en toda Europa, tamén en Bretaña, tamén en Galicia, e que só fora para amosar a capacidade de resistencia do campesiñado que resiste mellor que as elites que hai en el antigo régimen, os tempos de crise.
e desde aquela hasta a crise actual. Por lo tanto, un século longo, moi longo. Dúas palabras tamén sobre os conceptos de modernización e moderno que estarán presentes ao longo do asunto. Por suposto, a idea de Fisterra, que é o que máis nos leva a comparanza e a relación. E a idea tamén, ou a evidencia dos paisanos, e eu chamo así, porque aquí deixamos de chamar de paisanos para chamar de labregos, cando eles antes chamaron paisanos, e, por lo tanto, aí temos unha identidade lingüística común que podemos tamén aproveitar para o Os paisanos digo como suxeitos contemporáneos. Galicia é un país de labregos no século XX e Bretaña, pois, nos adoptamos como se fose, ainda que non nos sexen para ti. Dúas cisternas atlánticas europeas, definidas como tal en términos xeográficos, territoriais, económicos, políticos, por parte das culturas dos estados contemporáneos dos que forman parte no século XX. Pero as dúas cisternas están situadas no centro do Atlántico europeo, no Atlántico Norte, nas rotas atlánticas comerciais, como vimos de ver, tamén nas rotas das persoas, e, polo tanto, da comunicación intercontinental marítima. Son centrais do Atlántico e foron consideradas periferias dun centro que concentrou nos últimos séculos o poder da monarquía moderna e despois do Estado contemporáneo. Pero eso non las convirte necesariamente a ollo de historia social, ou de historia transnacional, ou de historia do mundo rural, entre nós. Ambas conservan, ademais, unha personalidade cultural identitaria definida como sociedades campesiñas de dominio rural identificado contemporaneamente co atraso e coa ausencia de industrialización, ou coa perda das bellas industrias chamadas rurais ou preindustriais para, ou artesanais rurais, para adentrarse de unha forma diferente nas primeiras e na segunda onda da industrialización. Son sociedades aparentemente non modernas e, por lo tanto, consideradas modernizables na segunda mitad do século XX. E isto que vimos ver. Son dúas cisternas, pois sí, cabe pouca dúbida deso e cabe pouca dúbida do nome que lle deron, pero son dúas cisternas europeas ou están no centro, efectivamente, de todas as rotas marítimas. Hai unha semellanza moi clara que se distingue cando se coñece o caso galego, se estudia o caso bretón, que ten que ver na idea que se construe sobre o pasado agrario. Nun estudio moi interesante de principios deste século, atopa a seguinte referencia. Dunha rexión dominada hai menos de 40 anos, falaba Bretaña, por un sistema de policultivo de subsistencia considerada como pobre e arcaica, os paisanos dunha súa xeración construíron un modelo agrícola bretón. A primeira rexión agrícola francesa é unha das principais bases agrícolas alimentarias europeas. Certo que o agrónomo Chomard, en 1948, ve pouco favorables as condicións de Bretaña para o desenvolvemento agrario, por razóns que compartimos tamén con Galicia. Un solo pouco fértil, un relevo occidentado para Francia, e o carácter pouco instruído dos seus agricultores. E o xógrafo Maurice Lalande fala mentres tanto dun prodixioso illamento dos campos bretons. Estamos en 1948-1950, cando despois da Segunda Guerra Mundial se acomete a lógica de modernizar os campos atrasados, incluído, por certo, o holandés. Asombraríanse vostedes de atopar referencias semellantes no caso holandés en 1940. Estamos, por tanto, falando de como nos ve o vencedor da guerra, que son os Estados Unidos, e como nos vemos nós frente a eles despois da victoria en 1940. Cal é a diferenza? Xa nesta sentencia se aprecia. A diferenza é que en Galicia non se atribúe nunca o mérito aos paisanos, en que recentes traballos nosos sitios están en esta dirección, está por a Villalba en días que tentan ver esta cuestión, por exemplo. Sino ao Servicio de Extensión Agraria, ao Ministerio, ou a quen fora capaz de sacar os paisanos do atraso. Non hai mención ao atraso nunca no caso francés, no caso bretón, pero si no caso español, no caso galego, por razóns que teñen que ver justamente coa vivencia de quen vive e estudia en dous contextos que, como se verá, se sabe, son moi diferentes despois de 1940. Aquel do que pervive o resto do fascismo e aquel que foi do fascismo foi aquel que se integra no mundo e aquel que sigue aillado durante un tempo. A lectura histórica política, por lo tanto, moi diferente, porque o contexto histórico-político tamén é moi diferente. E produciu tamén, e isto é moi importante, dúas memorias diferentes. Por eso, o éxito bretón
campesiño, pero de unha forma, e o éxito relativo galego non se ve como campesiño casi nunca. Non para os tempos modernos. Identidade galega e identidade mariñeira. Vamos a fazer un recorrido casi en imágenes máis que en datos, rápido para o século XX. As evidencias de comparación van máis alá do tempo e do espacio. Son as fisterras, son as condicións físicas e territoriais xa se foron antes para a época moderna. Pero tamén hai diferenzas. Son as formas de asentamento da poboación, pero tamén hai diferenzas. Non hai por biométricas, aquí se colle solamente unha franja, pero non hai grandes diferencias. É unha franja temporal, digo. Hai nas en cambio do punto de vista topográfico. E a mellor tamén ten que ver coa capacidade maior dos galegos por afirmarse na fin do antigo régimen frente a outros tipos de non eran visibles. Estaba no antigo monte, a 2.000 metros, a 1.000, a 1.500, a 800, frente a topografía bretona que é bastante, pode ser, digamos, complicada para o conxunto francés, pero non desde logo na comparación. Identidades grandes e paisanas como elementos comuns. Alguns se dixeron, derivados en parte das condicións físico-climáticas compartidas, do manexo agropecuario do territorio, e un percurso histórico bastante similar na nuestra. Dominio da pequena explotación, a pesar das excepcións das que falaba, creo que era o profesor Saavedra, rotacións, policultivo agrario con gandería, sempre descrito da mesma forma. De feito, moitas veces Galicia vai ser descrita por moitos agrónomos e moitos xeógrafos como se fora Bretaña, e coas mesmas palabras. Traballo labrego, predominio do arrendo neste caso, a dimensión das explotaciones aí tamén nese cadro, e outras, entre 1940, desde o punto de vista, veremos agora, do que gustamos de chamar aquí os progresos modernos. É dicir, aqueles que teñen que ver coa segunda onda de industrialización e coa capacidade dos labregos, bretons e franceses, para seguir percursos parecidos. E iso un pouco, a partir do que sei de Galicia, que intento tal vez forzar, e o sinto, se o fago para o caso. Semellanzas no agricultivo, na microparcelación, nas series no bocaxe, incluso, a pesar de que a aplicación estricta se reduce por muller a unha zona moi concreta. En fin, atopei estas imágenes ben bonitas que eu creo que son bastante significativas. Alta productividade do traballo labrego, no caso español e no caso bretón, que creo que, en fin, a mancha negra o sitúa no territorio e, por tanto, non demora moito máis. Semellantes itinerarios tecnológicos da modernidade agropecuaria dos tempos modernos. Isto é a Coruña e isto é Bretaña. O uso do arado Brabant do vertedero ante tren de duas rodas, promocionado pola Administración Autonómica, que non sei se en Bretaña ocurre, pero desde logo Galicia está hoxe musealizado en todas as churrasquerías, museos, mesón, casas de aldea, antiguas casas convertidas en chalés, salir de Santiago e veredes por todas partes. Había máis pouco aquí, ao lado da facultade, ao lado dun bar, e me dixen acerca atado ainda a un bar. A máquina de mallar. A máquina de mallar que asegura a lógica campesiña e doméstica do pato. Pode haber muitas que se fixeron gandeira, desde o século XVIII, hicimos tantas feiras, as nosas feiras están tamén contadas e recontadas, pero o primeiro que hai que asegurar cando o labrego pode escoller é a subsistencia doméstica, é o pato. Ainda que señan contradictoriamente economías de substitución leiteira como son a maravilla. E aquí non sabemos que é Galicia e que é Bretaña. Bueno, aquí se ve Bretaña, ¿no? Pero estas dos son Bretaña e esta é Galicia. Os concursos de gando para decidir se ayudar a mellorar as nosas bovinas na lógica do policultivo gandería, pero dirixidos tamén por paisajes. Tamén as movilizacións galegas e bretonas da época de entreguerras, tamén atumadas sempre de movilizacións dirixidas por a Igrexa, pero nas que os campesinos sabían o que buscaban e o que facían, ainda que os dirixían uns ou os dirixían outros. Tamén hai diferencias, claro. O animal de tiro é unha diferencia fundamental, o cabalo e a vaca. E unha diferencia que ten que ver con moitas cousas que non nos dá tempo a demorarnos en explicarlo, pero que marcan diferencias no contexto agrárico de producción anteriores xa a segunda onda da revolución industrial, desde final do século XIX, e anteriores á modernización, por suposto, posterior á segunda guerra. A especialización gandeira marca os camiños ben parecidos, non? E participar no mercado por esta vía, desde logo no caso galego, pero creo que tamén no caso francés, visto o paseo de Jacques Chirac, deu fortaleza económica e política aos galegos, dependendo da época e dependendo do territorio.
Hai máis diferencias, claro, pero eso tiene que ver sobre o posible e o imposible despois de 1945 que me refería. Aí mudan os itinerarios porque muda o marco. Falaba, por exemplo, saber antes do marco da revolución liberal no século XIX e falamos do que muda e non muda o marco despois de 1945. A Cuarta República en Francia fai o que fai toda Europa. Ali son 30 anos gloriosos, pero son en toda Europa democrática que venceu ao fascismo. Aquí a dictadura son 30 anos de retardo socioeconómico. Non é unha posguerra de 4 anos, nin de 5. É unha posguerra de 20 máis 10. E por iso as movilizacións de tractores que un ve en Francia no ano 61 non se atopan en Galicia hasta os anos 80. Hasta os anos 70 xa en realidad. En a primeira de 1977 coincido con a grama sendo que non provoca razón. E se isto vemos de outra forma, vemos tamén as políticas agrarias do fascismo agrario que non teñen nada autárquico, que non teñen nada que ver coas políticas agrarias da Cuarta. Esa capacidade para encher Galicia de árboles, para encher un territorio de monte baixo, de landa, de árboles de forma forzada, na lógica da autarquía, as políticas autárquicas que temos estudiado en vários traballos, que xenera expulsión labrega, que xenera expropiación non siquiera definitiva, pero sí temporal e por moito tempo, e que xenera tamén expulsión dos montes de veciños, dá lugar ao territorio que o xarde, como no mar de Petá, e dá un territorio onde o exceso de arbolado non ten nada que ver co seu itinerario histórico e co seu percurso, onde o arbolado estaba desde hai 2000 anos restringido, ubicado e nomeado, como Carballeira, como Souto, como Devesa, como Fraga, como que fora. Como esos apellidos que levamos, que teñen que ver cos poucos sitios onde deixamos que houbera árbol. Ese dominio do árbol vinculado a políticas agrarias absolutamente agresivas, que só se entende na lógica da ditadura e na orixe fascista da mesma, modifican efectivamente sus percursos. Sin embargo, tamén hai recuperacións. O xove do 68, a xuventude do 68, foi capaz de lerse, de entenderse, de viaxar. Había por aquí algúns, e por aquí algúns tamén, bretons e franceses e galegos que fueron lá. E recuperar as identidades, ou crear as identidades similares novas, antinucleares, proteccionistas, ambientalmente proteccionistas, marcha sobre xove, e esta é a marcha sobre la SAC, bastante famosa e conocida. Claro, hai elementos que nos significan inevitablemente as mareas negras, a nosa posición fistérica, sí, e por lo tanto é o camiño de todo o que pasa. Cando pasan grandes petroleiros que se afunden, nos acercamos tamén, e detrás de eso está a concienciamento. Recuperada, no caso galego, a pesar da dictadura, e con bastante precocidade, e de unha forma máis abrupta e máis rápida, que no caso bretón. Tamén temos identidades marilleiras compartidas, non? Ainda que Bretaña ten Arenque polo norte e Sardiña polo sur, a Sardiña únenos, que nos une tamén a conserva. Esas conservas modernas que Xan Carmona explica que desde 1980 dominan Bretaña e favorecen tamén, en ausencia de Sardiña, a creación, en ausencia de Sardiña, perdón, en Bretaña, en as costas bretonas, o desenvolvemento da industria moderna galega, que é a máis clara da súa industrialización contemporánea, desde 1870. 10.000 bretós pescaban Sardiña en 1900, 30.000 mulleres traballaban en máis de 100 conserveiras, carpinteiros de Ribeira, obradoiros de Sorda, de Reis, de Radeiras. No caso galego, máis ou menos pola mesma época, en que os datos non son exactamente en 1900, senón un poquinho despois, un poquinho antes, 30.000 galegos pescaban en 6.000 barcos, xa 138 de vapor, 16.000 mulleres en 363 fábricas de salga, 106 conserveiras modernas, 38 de escabeche, e moitas das mulleres escuchadoras, embarilladoras, estibadoras redeiras, tamén aquí carpinteiros de Ribeira, obradoiros varios. Bueno, Paco Fernández Rey ten falado do camiño por mar de San Llás, non? E recordando como este lado se admirou porque San Llás era o patrón dos marineiros bretón. Eles viñeron aquí pola Sardiña, eles viñeron aquí pola langosta, acabaron con ela, por certo, os bretón e algúns de Malpica, non solamente os bretón. E no Museo Masó están as primeiras máquinas de facer latas de Sardiña, e a todo o país atopou no centro de huevo as lápidas dos apelidos dos bretón soldadores que produxeron con eles aquela técnica a la por finales do século XIX.
as persoas están sempre, están navegando, están movéndose. Tamén temos, e aquí é un elemento de identidade, de diferencia, e outra vez volvemos a diferencia a partir de 1945, a que o que non cambia para nós é que o que cambia para a Bretaña, temos identidades emigrantes inventadas. A emigración non solamente é a marcha a volta, e o coñecemento que trae os que volven. Sempre volven, volveron a Irlanda, volveron a Italia, volveron a Bretaña, volveron desde logo a Galicia. Non, esa idea de migración para quedarse pouco ten que ver con dúas fisterras que non son Sicilia, sino que están, igual que Irlanda, no medio do Atlántico. Outro día fui a un enterro de alguén que se marchara a Mondoñedo, de alguén que se marchara, un home de 94 anos, que se marchara con 14 a Argentina. E o seu pai, que se montara ali panadería, foi 9 veces de volver. Son 9 veces, máis que Colón. Xa Colón, que foi moitas veces no Atlántico. Como non digo, os inmigrantes pasaban moitas veces no Atlántico. E cada vez que volvían, traían ideas, tecnoloxía, capacidade de negociación, coñecementos, linguas. Pero a diferencia, vese ben aquí, ainda que a factura dos cargos é ben diferente, no? Do cargo da gráfica, a diverxencia galega é evidente. É a continuidade ata hoxe, por certo, da migración. Hoxe máis selectiva, é só o juvenil, e de xente moi ben formada, pero esa é a continuidade. Que non é unha marca histórica, non é un produto da dependencia da trayectoria, non. É produto, justamente, da ruptura dunhas tendencias que van noutra dirección, precisamente aquí. Precisamente despois da crise do 29 e antes da Segunda Guerra. En Bretaña o saldo é exactamente inverso a partir da Segunda Guerra Mundial. Quería traer estas imaxes tamén para Bretaña, pero non as atopamos, e aquí o deixo. Galicia perde peso, verase de forma fragmentaria no que agora vai explicando o profesor Iglesias. No século XX, Galicia perde peso consecutivamente, desde o século XVIII hasta o século XXI, vese como perde peso en poboación e produción respecto a España. O caso bretón é diferente. E a nosa posición, digamos, a nosa posición de Galicia tamén era mellor que a de Bretaña neste momento, pero o itinerario empeorou na segunda mitad do século. A referencia ao ritmo de urbanización teñen que ver tamén con esa lógica que estou falando, porque o incremento da poboación rural non impediu o incremento da poboación urbana, sino que eran dos fenómenos parellos antes da Segunda Guerra Mundial e da Guerra Civil. E aquí. Bos días a todos e a todas. Reitero o agradecemento que se manifestou Lourenzo pola oportunidade de participar neste congreso. Eu teño relacións no plano persoal máis intensas, porque di Lourenzo, con Francia e en concreto con Bretaña, porque parte da miña vida viví en Francia e iso é algo que levanta para mí certas relacións con Bretaña. Bueno, a presentación é única, facendo un chiste malo, comentaba agora a Ramón Villares, que era unha presentación federal e non confederal, pero no sentido de que tratamos de facer unha única presentación para de dúas perspectivas e trayectorias diferentes como son a de Lourenzo e a miña, intentando cumprir a encomenda que facer esa visión comparada das trayectorias de Bretaña e Galicia ao longo do século XX. Eu, despois das conferencias que nos precederon e tamén da parte que acaba de expoñer Lourenzo, entrame certa sensación de que os asistentes queres pasar da lírica á prosa pode parecer a mí demasiado fría, espero que non aburrida.
Sí, pero máis creativo, unha capacidade de discusión. Ben, os dous apartados que vou desenvolver é para un intento de análise comparada da trayectoria de Galicia e Bretaña ao longo do século XX, principalmente na segunda metade, porque a mesa onde se apartan máis as dúas trayectorias, e depois unha radiografía comparada da realidade actual, a través de os principais indicadores socioeconómicos, que pode parecer demasiado frío, pero ten a ventaxa de que nos fai aterrizar un pouco máis na realidade respecto ao que é o imaginario colectivo que ainda sigue existindo. Entón, sobre a trayectoria comparada, seleccionamos 6 aspectos. E o primeiro é o das tendencias demográficas. Se analizamos a evolución comparada Galicia-Bretaña no plano demográfico, hai un rasgo común no que é o conxunto do século XX, e que nos dous casos a poboación creceu pouco en termos comparativos os estados dos que forman parte, e en consecuencia en ambos casos perderon peso demográfico en Francia e España respectivamente. Hai figuras cifras, pero que já se ven mellor aquí. No primeiro gráfico está a evolución comparada de Galicia e España, no segundo Bretaña en vermello, en roxo, e Francia en amarelo. Podemos ver como o crecemento no conxunto do século é moito menor no caso bretón e galego que nos respectivos estados. En consecuencia, rasgo común no conxunto do século XX, a poboación medra pouco, e en consecuencia son dos territorios que perden peso demográfico nas respectivas unidades políticas. Ahora ben, iso esconde un enorme contraste entre a primeira e a segunda metade do século no que é a evolución comparada. Xo podemos ver aquí. Na primeira metade do século, a poboación en Galicia crece, ainda que de forma moderada, crece de forma continua, esa de migración masiva. Podemos ver a curva esta de aquí, que está azul a la arriba. Mentres que, no caso de Bretaña, como se pode ver na línea vermella, Bretaña no conxunto da primeira metade do século perde poboación, ao redor do 10%. Onde están as diferencias? Hai 3 factores que explican esa peor evolución bretona: un menor crecemento natural da poboación, a diferencia de nacementos de funcións, o impacto da mortalidade catastrófica das dúas guerras mundiais, mortalidade extraordinaria, e despois sobre a base dunha emigración dunha magnitude similar a galega. Eso é o que provoca as dúas trayectorias, mellor a galega que a bretona. Eso aquí está máis como é o que íbamos a entregar a presentación. Aquí están o crecemento da poboación decenio a decenio co componente natural e saldo migratorio, pero casi non me vou parar nese detalle. Esa dinámica da primeira metade do século, mellor no caso galego, invírtese por completo nos últimos 70 anos. A partir de mellor do século XX, segunda metade do XX, e o que levamos do século XXI, neses 70 anos o número de habitantes en Galicia, por decirlo rápido, sin entrar en pequenas variacións, estancase por completo. Actualmente Galicia ten unha cifra de habitantes moi parecida que tiña no ano 50, anos 50, principios dos 70. Que está detrás dese estancamento? Até o ano 75, a especial intensidade que alcanzou a emigración. Que fixo que aquí seguía nacendo un moito máis xente que morría, todo ese crecemento natural entre o ano 50 e o 75 vai para a emigración. Primeiro a América, despois os países desenvolvidos de Europa, eso explica a miña estancia en Francia, e en menor medida o resto de España. Entón, neses 25 anos é a emigración que provoca estancamento, e a partir de finais dos 70, mediados dos 80, é o desplome da fecundidade, o número medio de fillos por muller, en consecuencia, o entrar nun crecemento natural negativo, o que domina a demografía en Galicia. Pero os fluxos migratorios siguen migrando xente nova, pero iso é compensado, máis que compensado, pola chegada de retornados de unidade distinta e a chegada de inmigrantes. Entón, o que provoca que se estanque a poboación galega nos últimos 30 e pico anos é o desplome do crecemento natural da poboación pola caída da fecundidade. Iso dá lugar, insisto, a idea en que a poboación de Galicia estancase por completo nos últimos 70 anos. Comparado con iso, a evolución bretona volvese moito máis favorable. Despois da caída, que así volve un momento atrás, despois da caída da primeira metade do século, o
podemos ver aquí na liña vermella como a partir do ano 46 a poboación bretona comeza a recuperarse, inicia un crecemento que se mantén de forma continua até a actualidade. Qual é a base dese crecemento da poboación e o base que son os componentes da dinámica demográfica e de un comportamento moito mellor que o galego? Por un lado, frente a Galicia, Bretaña mantén até hoxe un crecemento natural da poboación moito máis regular no tempo. Non houve ese desplome da natalidade e do crecemento natural a partir da década dos 70. Pola documentación que revisei, o primeiro ano en que en Bretaña se foi cambiando, o crecemento natural foi se debilitando, pero o primeiro ano en que en Bretaña se equilibra os nacementos e defuncións é o 2015. En Galicia leva morrendo máis xente da que nace desde o ano 86. A primeira diferencia de por que a evolución bretona é mellor do crecemento natural, e iso únese a inversión dos fluxos migratorios que en Bretaña pasan a ter un saldo positivo xa desde a década dos 60. En Galicia iso non se produce máis que 15-20 anos despois e con menor aumento. Tal modo que nos últimos 70 anos temos unha evolución demográfica claramente positiva no caso de Bretaña, de estancamento completo no caso galego. O contraste Galicia-Bretaña no plano demográfico acentúase a medida que nos acercamos ao presente. De tal modo que nos últimos 20 e pico anos en Bretaña non só aumenta a poboación, senón que aumenta máis que a media francesa. E Bretaña ve reforzado o seu peso demográfico en Francia. Nos perdemos ainda máis aceleradamente o peso demográfico no total de España. E a principal diferencia cando miramos indicadores actuais, aí ten sobre o número de habitantes, tasa de natalidade e mortalidade, fecundidade, esperanza de vida na Terra, a gran diferencia hoxe está, como vedes, na fecundidade, que non fondo é unha expresión da confianza que unha sociedade ten no futuro. Tuera que hai moitas máis factores detrás, e o que nos está expresando isto é que en Bretaña 1,9 fillos por muller está en torno ao nivel de reemplazo. Galicia levamos xa 15-20 anos en torno a un fillo por muller, do nivel de reemplazo das xeracións. En cambio, a esperanza de vida é ligeramente superior, de modo unha expresión, digamos, da calidade do novo sistema sanitario e xa das condicións de vida. Que podedes ver aí que a distancia pequena, pero un pouco maior no caso. Ben, as diferencias que encontramos hoxe no que é a estrutura dinámica demográfica teñen a súa proxección cara ao futuro, e extendindo moito na demografía, pero me parece que danos unha primeira terraza. Na parte de arriba está recollida as proxeccións sobre a dinámica da poboación galega, as últimas publicadas no Instituto Galego de Estatística. Me iba a levantar, pero por mí casi non podía fazer a traducción. No gráfico... Sí, pero non é o mesmo. Aquí decía que figuran as proxeccións sobre a poboación galega. Consideráronse até o ano 2050. Consideráronse tres escenarios, o da arriba, que é o escenario alto, é descartable por completo dado as pautas nas que estamos. Entón, a evolución da poboación galega vai se mover entre o escenario medio, que é este, e o escenario baixo. A evolución real está se movendo máis próximo hoxe, nos últimos anos, por aquí. O que implica iso? En calquera dos escenarios previsibles, Galicia vai perder habitantes nos próximos 30-40 anos. No peor dos escenarios podría reducirse nun 1.000.000 de personas. Frente a iso, aquí temos os resultados de as proxeccións que encontrei para o caso de Bretaña até o ano 2040, consideranse neste caso 5 escenarios, non me vou parar no detalle. O que me interesa é o contraste entre as perspectivas. Frente á perspectiva dunha retroceso do número de habitantes no caso de Galicia, en Bretaña a evolución máis favorable das últimas 7 décadas e a estrutura demográfica que se permite configurar fai previsible que nas próximas 20-30 anos seguirá gañando habitantes. Que está detrás disso? Básicamente, por simplificar, a dinámica do emprego. De que está detrás desa distinta dinámica demográfica nos últimos 70 anos? Principalmente a dinámica do emprego. Sei que isto é simplificar moito, a demografía moito, pero se buscamos cal é a caixa negra que domina a dinámica demográfica, e eu ver que escollo unha variable, eu collería a dinámica do emprego no mercado de traballo. Nese aspecto, que sucedeu en Galicia nos últimos 70 anos? Disminuiu en picada a mão de obra agraria,
Eso acompañouse dunha xeración moi limitada, pero moi suficiente, de postos de traballo de emprego na industria e nos servicios. O resultado é que o volume total de emprego de persoas que están traballando en Galicia estancouse entre o ano 50 e o 75 e cae nas últimas 14 anos. De tal modo que hoxe hai traballando en Galicia menos persoas, alrededor de casi un 15% menos, que no ano 1950. Ese estancamento ou disminución do emprego, na miña modesta opinión, no fondo é o que está detrás do estancamento demográfico e vai originar un desequilibrio permanente no mercado de traballo galego. Até o ano 75 eso canalizouse todo para a migración. Nos últimos 40 anos, parte seguindo da migración nova, pero vai se plasmar nun deterioro da taxa de emprego dos que quedan. Que porcentaxe dos que viven en Galicia traballan? En Bretaña, saltome ese gráfico que ilustraba un pouco esta idea, en Bretaña a evolución foi moito máis favorable. Deuse tamén unha forte axuste do emprego agrario, pero moito menos intenso que en Galicia, e a creación de emprego nos outros sectores foi moito máis pobre. O resultado é que o total de poboación traballando de emprego en Bretaña aumentou de forma nítida frente á caída en Galicia. Quizá a mellor reflexo estadístico disto é se tomamos a foto actual. Se miramos da poboación de idade laboral, tomando de 20 a 64 anos, de cada 100 persoas de 20 a 64 anos, cantas están traballando? Aquí está o mapa. Canto máis oscuro e violeta peor, canto máis verde mellor. Pois as cifras son, Bretaña ten unha taxa de ocupación que supera incluso a media da Unión Europea, traballan 73 persoas de cada 100 en idade laboral. En Galicia esa taxa de ocupación é 10 puntos inferior. Terceira aspecto da distinta dinámica demográfica nos últimos 70 anos, que ten como base, como sustento, como motor, a distinta dinámica do emprego. Terceiro aspecto a considerar, o da distribución espacial e o grau de urbanización da poboación. Aquí hai rasgos claramente comuns entre Galicia e Bretaña, incluso na historia recente, que eu resumiría nas tres notas que poño aquí. Teñen en común Galicia e Bretaña o feito de ter mantido unha forte impronta rural até moi avanzado o século XX, de logo a mediados do século. Tamén teñen en común que a partir de aí, nas últimas 6 décadas, deuse un intenso proceso de urbanización, de tal modo que hoxe, tanto en Galicia como en Bretaña, a gran maioría da poboación xa vive en espacios urbanos, en áreas urbanas, por encima do 70% en ambos casos. O cal significa que esa idea dos países rurales que sigue funcionando en el escenario colectivo, pues non se corresponde a la realidad. Ni Galicia, ni Bretaña son hoxe sociedades rurales, o rurales e ocupados de parte do territorio, pero só vive unha minoría da poboación. Todo isto é común, e tamén é común a Galicia e Bretaña, que nos dous casos que encontramos no ámbito urbano unha estructura urbana policéntrica. Non hai unha gran capital, unha gran cidade que funcione como polo único de desenvolvemento. Aquí podemos ver a estructura, os sistemas urbanos locais de Bretaña, non sei que medidas isto permite percibir a ruralidade, creo que esa multipolaridade, con distinto tamaño. A máis, hai un polo que agora queda fora da Bretaña administrativa, que non, pero en todo caso temos unha multipolaridade. E no caso de Galicia, todo se concentra efectivamente ao redor do eixo atlántico, con dúas grandes cidades nos extremos e Santiago no medio, e depois temos as dúas cidades do interior, as dúas capitais provinciais do interior, e unha serie de cabeceiras de núcleos intermedios. Entón, todo iso é común. Ahora, hai unha gran diferencia cando analizamos a dinámica rural urbana entre Galicia e Bretaña, sobre todo nas décadas recentes, que tamén recollen esa diapositiva. Ten que ver coa dinámica rural. Nos últimos 20 anos, en Galicia, as áreas rurais seguironse despoblando. E mesmo se acelerou ese proceso de despoblamiento. A perda de peso demográfico e económico das áreas rurais. O que cambiou é que está detrás do despoblamiento rural xa non é principalmente a migración. Que morre máis xente da que nace polo deterioro da estructura demográfica. En que tamén siguen migrando xente, principalmente as áreas urbanas galegas, os núcleos urbanos galegos, e en algunhas comarcas o resto de España. Pero aquí continuamos
e vemos acelerou nas décadas recentes o retroceso demográfico e económico das áreas rurais. En Bretaña, o parámetro totalmente contrario. No que vai de século XXI, a práctica totalidade dos territorios rurais de Bretaña gañan poboación. Desde xa 4 décadas atrás, os espacios periurbanos viñan recuperándose, pero o novedoso de Bretaña, frente, e o que nos pode resultar chamativo desde a perspectiva galega, é que esa expansión, esa recuperación demográfica que comezou polas áreas periurbanas, en Bretaña xa se difundiu ao conxunto do territorio rural. En que iso ten bastante que ver con o distinto contexto demográfico global. Aquí somos os mismos que no ano 50, por tanto, o que aumenta nas cidades perden as áreas rurales. En Bretaña é nun contexto de crecemento global da población. Crecemento económico en niveis de vida. Isto pode sonar o máis economista e casi economicista, entón trataré de facelo levadeiro para todos. Aquí hai tamén unha nota común os dous territorios e unha diferencia importante. A nota en común é que tanto Galicia como Bretaña nos últimos, ao longo do século XX, no conxunto do século XX, especialmente na segunda metade do século, melloraron de forma sustancial os niveis de vida da poboación, miramos como miramos, o nivel de bienestar material, e ademais lograron aproximarse aos estándares medios de vida de Francia e de España respectivamente, e tamén o estándar medio europeo. Queremos recuperar boa parte do atraso relativo en termos dos indicadores habituais do que partía. Traducido en cifras, Galicia está en torno cerca do 90% do produto por habitante medio español, cando partía dos 70% ao medio do século XX, e Bretaña anda ao redor do 85% da media francesa. A distancia con España e Francia non é moi distinta nos dous anos, pero unha mellora significativa dos non só dos niveis de vida en cifras absolutas, senón en termos comparativos. Onde está a gran diferencia? En como se logrou esa aproximación. No caso galego, aproximámonos no produto por habitante, como saben, produto por habitante, producto global dividido polo número de habitantes. Un pode mellorar ese nivel relativo porque aumenta moito o producto ou porque o número de habitantes prácticamente no momento incluso disminuye. No caso galego, o que se deu foi isto último. A mellora no nivel relativo do produto por habitante foi consecuencia exclusivamente de que a poboación medrou moito menos que en España. De tal modo que, quizás se entenda mellor como vou expresar agora, melloramos o que poñen azul para que resalte máis. Galicia mellorou o nivel relativo de vida, chamamos así, de produto por habitante, ao mesmo tempo que perdíamos peso demográfico e económico en España. Cada vez quintamos. Bretaña, a mellora dos niveis de bienestar material logrou a través dunha vía totalmente distinta. Un crecemento da poboación algo superior ao francés, sobre todo nas décadas recentes, e un crecemento económico claramente maior que o francés. De modo que Bretaña aproximase aos niveis, aos indicadores medios franceses, ao mesmo tempo que mantén e mesmo reforza o seu peso demográfico e económico. Son dúas vías, o que se chama en economía a vía pasiva ou activa de conversión. Aproximase aos niveis de vida porque eres máis dinámico, simplemente, digamos, porque polo denominador. Bueno, aquí están as cifras. Un feito común a ambos os países que me interesa, e me quero deixar as cousas de indicadores económicos, parece interesante resaltar, é que a posición relativa tanto de Bretaña como de Galicia mellora cando en vez de fixarnos no que producimos, eso, o Produto Interior Bruto, nos fixamos na renta disponible dos fogares, das familias, de la capacidade de gasto. Concreto, aí recollo cifras, tanto Galicia como Bretaña melloran de forma significativa, moito máis Bretaña. Galicia está en torno ao 88%, exactamente a cifra, do produto por habitante español e sube en termos de renta disponible por persoa a 3 puntos, 91,6. Bretaña mellora en 13 puntos. En termos de renta disponible dos hogares está prácticamente igualado con a media francesa. Isto que eu son moi teño, acabo de decir, que interpretación económica podemos facer e que está detrás? Para facer esa interpretación hai que tener en conta o principal factor que intervén no paso do produto por habitante a renda disponible por habitante é a redistribución das rendas efectuadas polo sector público, pero o xogo dos impostos e as transferencias sociais ás familias.
E tamén a isto habría que engadir outro factor que intervén que históricamente tuvo moita importancia, que son as remesas de migración, que complementan a renda de España. Pero, partindo disto, o que nos están dicindo, eses datos son dúas cousas. Que tanta a poboación bretona como a galega ven mellorada a súa renda gracias a esa redistribución efectuada do sector público. E a segunda cosa que nos está dicindo é que a potencia redistributiva do Estado de Benestar en Francia é moito maior que en España. As cifras son elocuentes, pero non me estenderei máis. En todo caso, estamos relativamente próximos en produto por habitante, xa a media española europea, a media española e francesa, e temos a renda disponible máis próximos. Quinto aspecto, transformacións na estrutura sectorial e na estrutura social. De novo, partíamos ao medio do século XX dunha situación relativamente similar. No caso galego, partimos dunha sociedade aínda predominantemente rural e con medio rural esencialmente agrario. Ilustro aí con dúas cifras que están tomadas do censo de poboación do ano 1950. No ano 1950, 80 de cada 100 residentes en Galicia vivían no medio rural. Non me paro no tecnicismo de como está definido no censo. 80 de cada 100. E desas persoas que vivían no medio rural, 9 de cada 10 traballaban principalmente na agricultura. Era unha Galicia principalmente rural e un rural que a vez fora perdendo outras actividades que chegaron a ter importancia, mas a importancia non se pode facer. Portanto, era máis agrario casi que en períodos un século antes. Iso facía que de cada 100 persoas traballando en Galicia, máis de 70% da población ocupada estaba no sector agrario. Unha porcentaxe normalmente alta no contexto noso español e non digamos máis europeo. Tamén Bretaña partía dun peso ainda moi elevado da actividade agraria, ainda que este era claramente menor que o galego, uns 20 puntos menor. Por lo tanto, partía dunha estrutura económica, dunha base económica máis diversificada. Podemos ver neste cadro se nos fixamos na cifra a principios dos 60. En Galicia, nesa altura, os 63%, casi os 2/3 ainda da poboación ocupada, estaban en actividades agropesqueiras. En Bretaña, isto era 20 puntos menor, 42%. En todo caso, partimos dunha situación relativamente similar con ese Madrid. Se nos fixamos nas transformacións que se produciron nos últimos 60 ou 70 anos, a dirección dos cambios foi similar. Nos dous casos hai unha forte caída do peso relativo das actividades agrarias e iso, en concreto, do emprego nesas actividades e unha crecente industrialización e, sobre todo, terciarización. De tal modo que pasamos, nos dous casos, dunhas economías e unhas sociedades ainda predominantemente agrarias a medida do século a ser sociedades máis terciarizadas. Pero iso é común. Se miramos os detalles, encontramos diferencias notables na trayectoria Galicia-Bretaña. Eu só vou comentar un aspecto desas diferencias que é especialmente relevante, que é a intensidade, a magnitude e a cronoloxía do proceso de desagralización. Tendo por desagralización o retroceso absoluto relativo do emprego agrario. Digo, a intensidade e a cronoloxía é bastante distinta. Bretaña, como acabamos de ver, partía xa a principios dos 60 dun peso do emprego agropesqueiro claramente menor que o galego. E se miramos o momento da integración europea, as diferencias mantíñanse ou ainda se acentuaron. Na integración europea de España. Bretaña estaba desde muito. No ano, a mediados dos 80, en Bretaña xa só traballaba en actividades agropesqueiras o 15% da poboación. En Galicia era ainda o 40%. Pero partindo desa situación, nos últimos 30 anos, as porcentaxes igualadas. Hoxe, Galicia ten unha porcentaxe de emprego agropesqueiro, pero en normativa prácticamente idéntico de Bretaña. Iso que significa? O proceso de desagrarización en Bretaña foi se dando de modo moito máis gradual no tempo, xa ao longo de todo o século XX, xa desde antes. En Galicia concentrouse en un proceso moi abrupto e tardío. Aquí concéntrase desde o medio do século XX e sin apuran no período posterior a integración europea. En 30 anos, é un verdadeiro desplome, digamos, do emprego no sector, o implicación do número de explotacións, etc. Entón, hai diferencias importantes e onde destacaría sobre todo que están na cronoloxía dese proceso de desagrarización. Se miramos o perfil actual, aí está a distribución número de persoas empregadas
volumen de poboación ocupada en Galicia e Bretaña e a distribución por sectores. Se miramos as cifras, as estructuras sectoriais a nivel de grandes sectores son sustancialmente similares. Hai pequenas variacións. O maior peso que ten ao sector que se denomina agricultura e pesca en Galicia débese exclusivamente á pesca e silvicultura. No que hai actividades agrogandeiras, parece que ten menos poboación en termos relativos traballando que Bretaña. E como outras diferencias, en Galicia, nestos somos moi españoles, temos un maior peso da construcción que en Bretaña e unha debilidade comparativa respecto a Bretaña tanto da industria manufactureira, como se pode ver aquí, como do sector servicios, de pesos menores. Se miráramos o perfil actual da especialización galega, da economía galega, en que estamos especializados? E despois vemos en Bretaña, no caso galego, aquí están os datos, pero casi non vos canso con os índices de especialización respecto a España e a Unión Europea. Se miramos en que estamos especializados, tanto no contexto español como no europeo, é bastante fácil de resumir. Galicia está especializada, por un lado, nunha serie de actividades primarias e industriais que están vinculadas ao aproveitamento dos recursos naturais. Aí que temos todo o complexo pesqueiro, minería, enerxía eléctrica. En cambio, xa non aparece aquí o sector agrario. Parece que só todo eso non se son países agrarios. E que non temos unha especialización comparada coa media europea e española, aquí a agricultura non ten maior peso, sobre todo económico. Entón, pero por un lado estamos especializados en actividades ligadas ao aproveitamento dos recursos naturais e por outro lado nunha serie de ramas industriais moi vinculadas á implantación de alguna gran empresa. Vehículos a motor, automóviles, Citroën, Vigo. Galicia está especializada no refino de petróleo, refinería para o sur da Coruña e en textil e confección. Inditex, non só Inditex, pero por poñer o buque insignia. Temos ese perfil de especialización. En cambio, estamos moi desespecializados no que é industria de nivel tecnolóxico medio e alto, sobre todo alto, e no que son os servicios de mercado. E as actividades cada máis punteiras de sectores de consultoría, financieros, etc. No caso de Bretaña, aquí está un gráfico que nos resume as especialidades, como entenderán perfectamente os amigos bretonos, e espero que a maior parte dos restos de asistentes, pois se poden ese gráfico a especificidade da economía bretona por referencia a Francia, a media francesa. En o que aparece aquí neste lado son as actividades nas que teñen moito maior peso na economía bretona que na francesa, por tanto hai unha forte especialización de Bretaña, e aquí onde sucede o resto, nas verdes. No caso de Bretaña é bastante fácil de resumir se queremos unha pincelada. O que destaca é sobre todo a especialización agraria e agroalimentaria. Bretaña ten se convertir na primeira, non só niso, tamén información e comunicación, ten bastante a ver con as industrias, as actividades relacionadas con TICs e telefonía, pero principalmente destaca a especialización agroalimentaria. Como saltar isto. Para acabar a película, unha referencia moi breve ao sector agrario e a industria agroalimentaria e dos pasos xa das pinceladas da fotografía actual. Entre os aspectos nos que a historia de Bretaña e Galicia é distinta na segunda metade do século XX, quizá onde se dá o maior contraste, un dos aspectos onde o contraste é maior, é a trayectoria que seguiron o sector agrario e a industria agroalimentaria. Por resumilo nunha palabra, ao complexo agroalimentario que se foi consumindo en Bretaña é un dos pilares do seu desenvolvemento económico, e un exemplo de claro éxito colectivo. O que sucedeu co devir do agro galego é seguramente o maior exemplo de fracaso político, no caso, na miña modesta opinión. Todo isto podemos desenvolver a través de notas reglamentarias que figuran aí, das cales só vou apuntar algunhas de todas que están na presentación. No caso de Bretaña, o desenvolvemento económico que se dá nos últimos 7 anos ten un dos seus pilares no seu complexo agroalimentario, até convertirse na primeira rexión agroalimentaria de Francia con moita diferencia. Iso tuvo a súa base, por un lado, nun exitoso proceso de transformación agraria que permitiu incrementar de forma sustancial a producción e mellorar as estruturas productivas, e nun segundo pilar sobre o qual chama ainda máis atención, e o desenvolvemento da industria agroalimentaria, a máis un grau de organización e articulación interna
unha presencia cooperativa moi importante. Frente a iso, comparado co que podemos chamar o modelo bretón, Galicia, a evolución galega ten tres notas diferenciais. Primeiro, aquí aumentou moito menos e de forma moito menos diversificada a produción. Aumentou prácticamente o leite. E globalmente moito menos que en Bretaña. Segunda diferencia, aquí mantuveronse unhas estructuras agrarias enormemente deficientes e iso levou a que retroceder ao espacio agrario, a fronteira agraria retroceder de forma brutal. E terceira gran diferencia, frente á potencia da industria agroalimentaria bretona, en Galicia encontramos unha extrema debilidade. Sobre que buscar as orixes disso, e outro non apuntar o que na miña opinión son os dous factores decisivos para explicar a distinta trayectoria agroalimentaria de Bretaña e Galicia desde o sector XX. Por un lado, a diferente capacidade de organización dos produtores e de articulación dos seus intereses. E iso ten moito que ver, efectivamente, a apertura da guerra civil e a cosa. E a segunda gran diferencia é o papel das políticas públicas. Poderíamos poñer moitos exemplos, pero se comparamos o que foi a política de estructuras agrarias francesa a partir das duas da orientación do ano 60 e 62, comparamos iso co que foi a política forestal e a política de transplantación nacional en España, tenemos unha pequena aproximación ao distinto papel das políticas agrarias. Salto mixto, porque a idea está aquí desenvolver máis sobre a industria. Sí. Sobre a realidade actual, sí, sobre a realidade actual simplemente non expoñerei outros mapas así medio detallados, pero sí a resposta a dúas preguntas. Cantos somos de parecidos hoxe e quen está mellor? En tanto indicadores que me parece. Cantos somos de parecidos? Este mapa é suficientemente expresivo. Os verdes e azuis somos máis alonxados de Bretaña, os vermelhos e canto máis oscuros as rexións máis parecidas a Bretaña. Isto procede dun estudo feito en Bretaña sobre, a partir de todo un panel de indicadores estadísticos, que podemos ver, partindo dos enormes lazos históricos e culturais, Galicia e Bretaña somos dúas realidades do punto de vista socioeconómico moi diferentes. Das 5 categorías, nós estamos na cuarta, que forma parte das rexións iraní alonxadas, o cual unha distancia similar a casi toda a península ibérica e a parte das rexións de Italia. E este mapa repéllenos quen está mellor. O que figura no mapa da esquerda é o nivel de cumprimento dos objetivos da Estrategia Europa 2020 en Bretaña e Galicia. Aí figuran indicadores non é só de produto para habitantes, son principalmente indicadores de educación, ambientais, de nivel de emprego. Bretaña está por encima do 80% do nivel de cumprimento deses objetivos. Galicia está no tramo de 40-60%. Enormemente alonxado. E saltome as outras e vou directamente as tres conclusións que despois vai completar Lorenzo e non sei como tenéis ao tempo de debate por a reacción de Moncho deduzo que me dedico a parte. Tres conclusións simplemente e como reflexións finais. Primeiro, no caso galego, comparado con Bretaña, hai unha diferencia sustancial nas trayectorias do século XX, sobre o concreto da segunda mitad do século XX. E é que, no caso de Galicia, melloramos de forma significativa os nosos niveis de vida, pero ao mesmo tempo nos fomos convertindo nunha sociedade dun país cada vez máis pequeno e que pinta menos no concerto español e tamén no concerto europeo. No caso de Bretaña, en cambio, a mellora dos niveis de vida acompañouse do mantenimento e mesmo o reforzamento do seu peso demográfico e económico descoñezos e político en Francia. Esa é a gran diferencia, na miña opinión, das trayectorias da segunda metade do século XX. Segunda conclusión ten que ver sobre as perspectivas futuras. No caso de Galicia, as debilidades que presenta actualmente a economía galega, sobre todo ante os cambios que se están producindo no contexto tecnolóxico dos mercados, as debilidades fan que existan importantes dúbidas sobre a posibilidade de soster a medio e longo plazo os niveis de vida alcanzados.
creo que no caso de Bretaña, en cambio, as perspectivas son moito máis favorables. Non digo que branco e negro, pero son moito máis favorables que cualquier tipo de indicador que tomemos. E a terceira conclusión, xa a comentaba agora, por tanto non me estendo, e é que o grau de similitude, partindo dos lazos históricos e culturais que existen entre Galicia e Bretaña, a historia foi nos facendo cada vez máis distintos. Somos como dous irmãos con moitos parecidos xenéticos, pero a vida foi nos levando por caminos bastante diferentes, como se ve na foto actual. Dúas cousas literalmente, tres. Unha, que a divergencia de itinerarios ao longo do século XX entre Galicia e Bretaña están derivados, se dixo, e quero decirlo como conclusión, da divergencia política posterior a 1945. E aí a migración é simplemente o iceberg no que vemos a punta da diferencia e foi, creo que, suficientemente explicado. Hai unhas identidades tal vez partilladas aí, unha real e outra posible. Unha ten que ver co imaginario ambientalista, ao que me referí de pasada, e esa idea da querencia e de identificación co territorio, ainda que logo ese territorio esa realidade sea distinta, como se acaba de ver, pero galegos sobre todo compartimos esa vocación de paisaxe diferenciado, de cultura, de uso e de defensa tamén en términos medioambientales. E logo que creo que ainda se pode pensar, non digo facer, pero sí pensar, un futuro partillado nas solucións para o mundo rural e para a producción agraria. Por que? Bueno, en Bretaña estamos facendo xa, con todos os traballos que estamos facendo, foron citados sobre a recuperación do bocage na lógica dun futuro agroambientalmente sustentable, por lo tanto agroecolóxico, e no caso galego, ainda temos capacidades para recuperar as capacidades orgánicas que temos. A divergencia fundamental, reitero, a partir do 45, e deixo xa outras cuestións sobre posibles comparacións para traballos que darían moito interés, me parece, ten que ver, e repito en parte o que se dixo agora mesmo por o profesor Roberto Iglesias, con un campesiñado que non ten ninguna capacidade, como tú históricamente, de ser forte, nin de afirmarse, por unha razón moi simple. Sempre que pensamos na dictadura, en términos intelectuais, pensamos na libertad de expresión. E o que é unha dictadura, como que tivemos aquí, é incapacidade para afirmarse en libertad, colectivamente. E iso, ese campesiñado que vemos desde o século XVI, afirmándose en Bretaña e en Galicia, é incapaz de afirmarse de ninguna forma a partir de 1930. E por outro lado, foi mencionado tamén unha divergencia en políticas agrarias e económicas non brutal, sino absoluta. Gracias a los dos ponentes que se esforzaron por dar información e por interpretar. Creo que daría lugar a un intenso coloquio. Temos pouco tempo, tenemos que coitar os dos ponentes anteriores, o profesor Xarru e o profesor Saavedra. Unha viaxe de 400 anos que se pode resumir en que somos iguais pero fomos diferenciando, ou que nunca soubemos que éramos iguais, ou que algún día teremos vocación de ser máis parecidos, non sei. Abro o debate. Aquí vai ser grabado, por tanto, esperamos. Chamo os dous ponentes para que se aproximen para se poder contestar. Profesor de Cierro. Moi rápido, os dan parabéns aos 4 ponentes, foi unha información intensa pero valiosísima, e só dous apuntamentos para completar un pouco a información das semellanzas que pode haber entre Galicia e Bretaña. Unha é climática. Se ten dito moitas veces que somos semellantes meteorológicamente, pero foi un interpretor, Jean Monnier, que primeiro sinalou que había diferencias moi claras cando considerábamos sobre todo a influencia mediterránea que hai no clima galego. Se traduce nun dato moi concreto. Cando se avaliou o potencial productivo de pastos, que é un valor climático,
de Bretaña e de Galicia, o de Galicia é 40% menos. 10-15 toneladas e máis ou menos Bretaña, 9-6 toneladas Galicia. Por lo tanto, hai unha climatoloxía que ten moitos puntos comuns, pero tamén hai algunhas diferencias que se traducen en problemas de cara á produción. O segundo dato, estou totalmente de acordo que dito que hai unha conciencia ambiental moito máis forte en Bretaña que en Galicia, pero os recursos hidráulicos, vamos a ver, os recursos hídricos, os ríos e os acuíferos están como 10 veces máis contaminados que os galegos. Pois iso probablemente é unha consecuencia da productividade, non? E incluso as rías sufrironse a varias mareas verdes e aquí estamos empezando. Unha pregunta máis, despois damos a palabra aos ponentes. En relación cando se falaba das fames de Bretaña que non había, quería preguntar si un tipo de fame que se deu aquí en Galicia como consecuencia precisamente do clima, que foi unha fame que dura 3, 4, 5 anos, que normalmente é consecuencia de anos de moita precipitación e que por tanto o cereal de inverno desaparece. Aquí están moi datadas, non? Extraño, por exemplo, que en Bretaña non se debe ese tipo de fame, de períodos de inverno, de moita chuvia, porque nese caso sí que temos un paralelismo grande. Que no século XVIII, no XVII, deron origen a fame, realmente, non moi largas no tempo, non? Pero sí. ¿Alguna pregunta? Aquí. No sé si podría hacer en castellano, en gestos. No, pero ustedes son francés perfectamente. Con eso todavía, más o menos. Vous avez parlé de la brutalité du changement social, du côté abrupt, et on a vu les chiffres, et vous m'en parliez aussi, de la différence par rapport de la Galice par rapport à la Bretagne. Or, en Bretagne, on a le sentiment d'avoir eu un changement social tout à fait abrupt. Et dans les analyses qui sont faites du taux de suicide en Bretagne, parce que c'est le taux de suicide le plus élevé de France, on évoque toujours cette brutalité du changement social. Alors, je me pose deux questions. Est-ce qu'il y a un taux de suicide comparable en Galice à ce qui existe en Bretagne? Et sinon, donc ça veut dire que l'hypothèse n'est pas la libre, ou alors il y a peut-être d'autres caractéristiques du changement social qui n'ont pas eu lieu, parce qu'il y a eu une transformation du monde rural, du monde agricole, d'une modernisation, tout le modèle breton que vous avez évoqué, il y a eu ça. Il y a eu en même temps l'abandon de la pratique de la langue, il y a eu la décristallisation, il y a eu beaucoup de phénomènes. Alors peut-être que c'est la coalition de ces phénomènes qui serait la cause du taux de suicide, ou bien peut-être que finalement les explications qui ont été avancées jusqu'à présent sont inexactes. ¿Alguna otra pregunta? Entonces, sobre la palabra a los ponentes, ya podemos dar cierta liberalidad. Sur la question des famines, je crois que c'est un des intérêts du sarrasin, précisément. Le sarrasin est une céréale de printemps que l'on sème en avril. Et quand l'hiver est très humide et que la récolte de blé ou de seigle est très mauvaise, la récolte de sarrasin peut être correcte ou très bonne. Et donc le fait d'avoir à la fois des céréales d'hiver et des céréales de printemps protège, non pas parfaitement, il y a des années difficiles, mais il n'y a jamais de véritable famine, de manque de grain. Il y a des années où le grain est très cher, mais jamais de véritable manque complet de grain. Et parfois, quand la situation est vraiment très difficile, par la voie maritime, on importe, on peut utiliser à ce moment-là la voie maritime pour importer du grain venant des forêts. Mais l'intérêt du sarrasin, c'est celui-ci. Céréales de printemps, les hivers très mauvais, ça marche pas.
Non, je répondre en français. C'est comment aux deux régions l'existence de transformations très intenses dans la société et spécifiquement dans le monde rural. Mais de telle façon qu'on peut parler d'une transformation abrupte, très abrupte en France et en particulier en Bretagne. Dès les années 60, il y avait tout le discours de la fin des paysans en France. Dans le cas galicien, je crois que c'est encore plus intense. Et intense en premier lieu quantitativement. Pensons que Bretagne a passé du 45-50% de population dans l'agriculture dans l'année 1950 au 5% dans l'actualité. C'est beaucoup. Mais la Galice a passé de 70-72% dans l'année 50 au 5% dans l'actualité. Les 2 tiers de la population de la société galicienne dans une génération, deux générations, ont passé des activités agricoles, activités dans le secteur tertiaire. C'est un bouleversement complet de la société. Et il y a une deuxième différence, c'est que dans la Bretagne, la réalité agricole et rurale a changé de mode très intense. Mais le monde rural a maintenu sa vitalité. Dans la Galice, le changement dans la plupart du milieu rural a été une presque disparition de la structure sociale des activités économiques. Le producteur agricole breton actuel est très différent de son grand-père, mais dans la Galice, le producteur agricole actuel n'est pas dans l'agriculture, mais dans d'autres activités. J'ai tenté de faire un petit jeu de mots. Ce que je veux dire, c'est que ici, il n'y a pas eu une transformation de la réalité agricole et rurale, mais une presque disparition des activités dans la plupart du territoire. Je ne sais pas si je me sais comprendre, mais dans les deux cas, c'est un changement. C'est vrai, ce que commentait le professeur Pierre, un aspect où le milieu rural galicien est mieux et celui de la contamination, surtout pour les déchets des animaux, le développement du secteur porcin et agricole en Bretagne est de telle magnitude qui a originé, moi-même, j'ai quelques expériences d'aller au camping en Bretagne et dans le matin, on possédait le problème de la production de porcine. Mais dans la Galice, nous avons aussi un énorme problème parce que la production, surtout laitière, est concentrée dans une partie tant petite du territoire qu'il y a le problème de contamination de l'eau. Et en même temps, nous avons le premier problème en d'eau dans le milieu rural que la Bretagne, je connais, n'a pas. C'est le problème des feux. Le problème des feux de synthèse qui est produit de l'eau. Pero también una referencia también al suicidio, efectivamente, que me parecía muy interesante. El proceso de cambio que se produce en Galicia, el cambio agrario rural, es un proceso que alguien describió en los años 70 como un proceso por derribo. Un proceso, en términos de planificación modernizadora, que estamos hablando, no marcos de una dictadura, no de la democracia, por lo tanto sin elementos de negociación de ningún tipo, y es abrupto, y absolutamente rupturista con el itinerario del pasado. Eso tal vez es el elemento más significativo. Es como una especie de deserción colectiva de un atraso que se acaba de vivir, que se percibe como atraso, cosa que en términos simbólicos es lo que en Bretaña me da la impresión de que no ocurre. Y sobre todo aquí en Mallorca, como se insistió, a partir de 1970, que es lo más significativo. Eso es
digamos, os datos, aparte do argumento que veían aí nunha que eu puxo ao principio tamén se veía, non? E na cuestión dos suicidios é moi interesante a pregunta, porque efectivamente hai algúns estudios, en concreto dun exalcalde ferrolano que ademais era forense, que situou a comarca de Ferrolterra, é dicir, toda a zona alrededor de Ferrol por un polo industrial que xa vende do século XVIII, como un espacio, era un punto de máis suicidios en España nos anos 60 e 70. Se estaba producindo esa desagranización adulta no medio dun contexto industrial, e aquilo que está bastante estudiado en medio foi, e neste momento se acaba de iniciar unha campaña do Colexio de Psicólogos de Galicia relativa ao incremento brutal dos suicidios no medio rural ou ao repunte no medio rural e en xeral en Galicia nos últimos anos, que por lo tanto sí que hai aí moi interesante. En canto á contaminación, é certo que decía o profesor Díaz Cerros, pero aquí, digamos, temos unha viñeta sobre a contaminación por nitróxeno e a destrucción de acuíferos en Bretaña, que é outra parte do milagro francés, xa non falamos desta parte, pero aquí a contrapartida, en territorio abandonado, onde en vez de ver animais e producción de metano, nitróxeno e contaminación de acuíferos, o que hai é un territorio que aguanta millores, curiosamente, según os estudos recentes, aguantan moito mellor a contaminación, que está un pouco máis redondo, e sobre todo os lumes, porque está todo abandonado, e o monte arborado é unha forma de abandonar. Por exemplo, sería o máis sobre o clima. No, bueno, o profesor Díaz Cerros falaba de diferencias geográficas, claro, que as hai. En Bretaña, creo que o pico máis alto, creo que mide 389 metros. É dicir, casi partido grande, non? Por os aspectos. En Galicia, neste aspecto, é moito máis contrastado, non? En consecuencia, iso que non se reflexiona logo no mundo agrario. Pensei que Bretaña, non, pois hai zonas de sarracén, de centeo, de trigo, de castañas, pero que Galicia, por exemplo, entre a agricultura da zona de Tui, máis o miño, e a agricultura dos encares ou da zona de montañas centrais, é unha diferencia menor, non? Entonces, os contrastes aquí, efectivamente, son máis, creo que moito máis acusados, non me toca, por exemplo, o baixo miño, pois en Bretaña logo non existe, é un tipo de agricultura que case xe minería, non? Eso, comentouse con razón nas últimas ponencias a perda de peso de Galicia, non? En España, que somos un país máis pequeno. Eu creo que a época máis na que Galicia ocupou unha posición máis forte, non fora da medieval, que máis difícil de evaluar, non? Pero máis forte en España foi nas inaugurados do século XIX, cando tiña o 14% da poboación, hoxe non chegou a 20%, tiña un sector agrario moi poderoso, tiña unha industria textil de lenzos moi dinámica, que desapareceu justamente ao comento do século XIX, igual do século de Bretaña, e tiña logo os sectores oiros e ferro, etc. Ese peso nunca se recuperou. Bueno, pues muchas gracias a todos. Quedan citados para las 4:30 para retomar los trabajos.
A primera ronda de la Marina de